Hoxe é luns, acabo de vir de entrenar. Hoxe estuve mirando porque vou a facer un novo tipo de vídeos máis frecuentemente porque decidín que vou a preparar a miña primeira media maratón. O máximo que corrín na miña vida foron 10 km e, bueno, teño ganas de facer unha media maratón. Teño un objetivo en mente que é a media maratón de Coruña, que vai a ser en febreiro do ano que ven. Bueno, leva sendo sempre nesa data. Espero que este ano tamén, o sea, o ano que ven. Nada, estuve mirando en internet e encontrei este planning, que, bueno, é mítico que hai por aí por internet, de 12 semanas, que teño ahora esta semana, que vai ser semana base, na que vou facer un total de 26 km. E nada, teño varios días aí correndo. Hoxe, por exemplo, luns, que aquí para un descanso, pero bueno, os luns vou a correr. Hoxe fixen 5 km e, bueno, bastante ben, o sea, 5 km sei que os podo facer, así que nin tan mal. O sea, eu creo que hasta, non sei, a semana 3, que xa teño que facer 19 km, non vou ter moito problema. Pero bueno, quero ir por aquí documentando, a ver que como me vai. Nada, pouco máis. Tampouco, o sea, eu non son ningún tipo de corredor, non sei correr, non se me dá moi ben, pero, bueno, penso que teño bastante disciplina, é algo que quero facer como meta de facer algo máis na miña vida, e nada, quero conseguirlo. Entonces, nada, simplemente isto vou ter para telo eu para min, e, bueno, xa que podo compartir, pois comparto con vos. Así que nada, se alguien queréis algo polos comentarios, rollo de recomendación, ou non sei, algo de zapas, algo o que querades. E nada, como se me vexo moi ben, que ahora estamos a abril, se me vexo moi ben en outubro, sei que vai haber unha media maratón en Pontevedra, entonces vexo moi jugosa para facela, pero bueno, a ver como vou, porque hoxe fixen os 5 km e, bueno, fixenos ben. Non sei que ritmo fixen, o sea, esta semana non vou a meter ningún tipo de ritmo ni nada, simplemente vou a facela simplemente por sensacións e tal. Pero, bueno, aparte esta semana é como hoxe fago 5 km, o mércores fago 5 km, o jueves fago 3 km, viernes descanso, pero non vou descansar porque vou ir á pista de atletismo, que igual vos gravo algo por ali. O sábado sí que xa fago 10 km e o domingo fago 3. Entonces, bueno, vai ser unha semana, xa pon aquí, unha semana base, pero non dista moito da seguinte, así que tampouco, non sei. 12 semanas, non sei cando farei vídeos, se fago cada día, se fago cada semana, pero, bueno, vai haber vídeos, así que se vos queredes suscribir, está de puta madre, e se non, pois tamén. Así que nada, pouco máis. Hoxe fun a entrenar. Eu estou estudiando porque estou opositando, pero, bueno, estudio hasta as 7:30. A 7:30 vou ao gimnasio, fago mobilidade, corro, e despois de correr é cando fago o entreno. Hoxe fin o entreno de perna. No treino porque tuve que baixar os pesos bastante, pero, bueno, moi ben, moi contento porque, a ver, 5 km é o que máis ou menos solía correr xa. Así que bastante ben. Tamén, así que nada, xa haberá outro tipo de vídeos máis currados. Este vídeo quería facelo para sacarmo da cabeza xa o tema do vídeo e de facer unha serie con isto. Así que nada, xa haberá máis vídeos, máis mellor currados, con moitas máis cousas. Xa está. Hala, chao.